A merenda. Selfie. Fora, fora! Non comade as sementes. Hola, Tupa. Que fas? Que vou facer? Espantar eses paxaros malandríns. Ei, vos! Non vos metades coa boiña a Tupa. Será posible? E botar as sementes e xa están eles aí peteirando. Uf, vaya lata. Así non crecerán as túas plantas. E xa sei que imos facer. E podedesme axudar vos. Se os paxariños queres da túa horta afastar, tes que buscar un modo de podelos asustar. Construir un boneco que pareza real e poñelo no campo, xa verás que eficaz. Lindo espantallo, ti vasme a axudar. Lindo espantallo, o meu amigo ti serás, para que deixen as sementes e que non se acheguen máis, e que non toquen a horta que quero cultivar. Para que é todo iso, Tupa? Eu creo que o sei. Imos facer un espantallo. Que clase de invento é ese? Un espantallo é un boneco que se pon no medio das hortas para que os paxaros crean que hai unha persoa vixiando. Así non se atreven a baixar a peteirar as sementes. Oh, ti crees que cun bonequiño vas a asustar eses paxaros? Se está ben feito, asustaraos. Viña, ao chaio. Esta será a estrutura sobre a que colocaremos a cabeza, as mans e o corpo do espantallo. Cando teñamos todos os elementos preparados, levantarémola e cravarémola no medio da horta. Entendido? Entendido! Por onde empezamos? Pola cabeza. Que faremos con esta fermosa cabaza? Imos pintarlle unha cara. Como vas, Tutu? Case. Listo! Quedouche moi ben, Tutu. Grazas. Agora que facemos? Faranos falta un abrigo para o corpo e unhas luvas para facer as mans. Eu teño das dúas cousas. Eu podo traer a miña bufanda para que non teña frío. E un sombreiriño para darlle algo máis de estilo. Paréceme unha gran idea. Grazas, rapaces. E para rematar, o sombreiriño. Quedou estupendo. Veña, xa está todo. Imos agocharnos. Quedou moi chulo. Igual un pouco chulo demais. Non sei se asustará moito os paxaros. Seguro que sí. Pero vaya, fora, fora. Ai, Será posible. Vaya, Tupa, non funcionou. igual temos que facer que dea máis medo. Agora sí que dá medo. Ai, a que o digas. Ui. Vamos. Ei! Ei, pero marchade! Marchade! Fora! Pero Ai, nada, que este ano non poderei cultivar.
Pobriña tupa. Creo que sei por que non funciona. Ah, sí? Sí, porque non se move. Xa, pero... Como se vai moverse un boneco? Claro, Rafa ten razón. Ten que moverse. Teño unha idea. Ti crees que funcionará? Estou segura. Como é un globo, moverase moi facilmente cunha simple brisa e vai parecer que está vivo. Mirade, xa van. ¡Funcionou! ¡Que ben linda! Sí! Moitas grazas, rapaces. Agora si poderei cultivar unha chea de verduras para facervos uns pratos exquisitos. Pode ser crema de cabaza. Que dixeches? Ai! Pero como te atreves? Vou facer un zume de xirafa! Tupa! Tupa!